Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Imos ca información nesta xornada de martes 11 do mes de novembro na radio e na televisión municipal de Cerceda, na que lles falaremos no día de hoxe pois de unha viaxe, dunha excursión de un día que organiza o Concello de Cerceda para ver as luces de Vigo, ademais de outras cousas. Falaremos das subvencións para entidades deportivas e culturais que estamos nos últimos días, o xoves é o último día para poder solicitalo. Esta fin de semana hai a segunda foliada de queixas, o venres, e a festa do motor o sábado no campo da feira de Cerceda. Falaremos da renovación do DNI, que se pode renovar en Cerceda a principios do mes que ven. Aínda queda este venres unha nova ou a última das películas do ciclo Mestre Mateo, en este caso é un documental. Falaremos da gripe aviaria e todas as medidas obrigatorias que hai que tomar dende esta semana. Falaremos da oficina do rexistro clave que temos no Concello de Cerceda e do termalismo do Inserso que ten aberto o plazo. En canto ao tempo, as previsións para mañán sigue sendo pois igual que as de hoxe, ceos anubrados, chuvias e incluso refachos de vento fortes. Comezamos a crónica da xornada falándolles desa viaxe ás luces de Vigo. O Concello de Cerceda organiza unha excursión a Vigo o próximo luns 22 do mes de decembro. Luns 22 do vindeiro mes de decembro o Concello organiza unha excursión a Vigo. Está prevista a saída para as 10:30 da mañán. Primeiro se vai a visitar a bodega Paco e Lola. Despois se fará un xantar, terá lugar o xantar, e pola tarde visita pola ruta das luces de Nadal de Vigo. O regreso sería sobre as 8:30 da tarde a Cerceda. O precio é de 22 euros por persoa, que incluye todo, o autocar, o xantar e as visitas polas luces en a bodega. A inscripción, que é o máis importante, pois comenzará ou se poderán empezar a inscribir este xoves que ven día 13, dende as 9 da mañán. Poden inscribirse presencialmente na terceira planta da Casa do Concello ou por internet na páxina web municipal. Son, como decíamos, a noticia que abrimos hoxe, esa viaxe que xa se fixo ano pasado e que tivo moito éxito de participación, esa excursión viaxe a Vigo, a ver as luces de Vigo e tamén unha bodega. Será o luns 22 de decembro, e lembrar que sería pola mañán xa, visitaríase a bodega Paco e Lola e despois haberá un xantar e pola tarde visita polas luces de Nadal de Vigo. Precio 22 euros. A inscripción este xoves, día 13, abre o plazo, este xoves, día 13, a partir das 9 da mañá. Mais temas, lembramoslles que este xoves que ven remata o plazo para solicitar as subvencións para entidades deportivas, entidades culturais, para deportistas e tamén para AMPAs, para este ano 2025. O plazo vai a rematar, como decimos, este xoves día 13 de novembro. Poden solicitar estas axudas pola sede electrónica do Concello, na web municipal, www.cerceda.org, ou no rexistro na planta baixa, de xeito presencial. Tamén na web municipal atoparán todas as bases e a información sobre estas axudas, e se teñen calquera dúbida poden chamar ao teléfono 981 68 60 68 ou o teléfono do Concello 981 68 50 01. Dicirlle que o Concello consigna para as entidades sociais, culturais e deportivas e tamén outras colaboracións unhas axudas que suman 154.350 euros, unha cifra que se vai incrementando ano a ano e que dende o Concello, especialmente dende o alcalde de Cerceda, Juan Manuel García, di que esa cifra se fai como apoio a todas as iniciativas veciñais cuxo empuxe é fundamental para a dinamización social do Concello territorio durante todas as épocas do ano.
Citas para esta fin de semana, xa para este venres, por orden cronolóxico, este venres que ven, hai a segunda foliada de queixas. Este venres, día 14 de novembro, no campo da Festa da Abelleira. En Queixas se organiza a segunda foliada de queixas a partir das 7 da tarde. Haberá castañas e pinchos de balde gratuitos para todos, con viño quente, evidentemente con música tradicional. Van a actuar de fora do Concello os larpeiros de Altamira e Sarillo de Aiazo. E de Concello estarán Folque Ruada da Silva, os Irmáns de Meirama, as pandereteiras de Encrobas, as pandereteiras de Xesteda e o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. Logo, a partir das 10 da noite, comenzará a foliada libre. Haberá carpa para poder disfrutar de todos estes actos, que en este caso se trata da segunda foliada de queixas, que xa será este venres, día 14 de novembro, no campo da Festa da Abelleira, en Queixas, a partir das 7 da tarde. E o día seguinte, o sábado que ven, terá lugar a Festa do Motor. O sábado 15 deste mes de novembro terá lugar a terceira edición da Festa do Motor de Cerceda, que vai a comenzar sobre as 10 da mañán coa exposición de coches de compraventa, coches clásicos ou de competición. A 1 da tarde comenzará a sesión vermú co dúo Primeira Fila para dar paso a un gran xantar popular ás 2:30 da tarde coa pulpeira Luis Guerra, comida a fartar, segundo din os organizadores, a base de empanada, pulpo e churrasco con bebida poste, café e chupitos. O precio para os adultos de 40 euros e para a rapazada de 6 a 12 anos 18 euros, e os máis pequeniños será gratuito, pero deben de todos os xeitos anotarse para saber e calcular o número de espacio preciso nas mesas. Ata o xoves que ven, día 13 de novembro, teñen de plazo para poder retirar os tickets. Poden facelo no Bar JB, en R5 Store, ou con Rubén ou Gema, que son os organizadores. Ás 5:30 haberá concursos con premios para os coches máis antigos, para o máis baixo, para o máis ruidoso ou para o de máis lonxe. A partir das 11 da noite, verbena con varios DJs. Haberá unha carpa climatizada para poder disfrutar de todos estes actos. Agora falámosles do ciclo Mestre Mateo. Queda pendente aínda de unha película, de un longometraxe, en este caso dun documental. Dos 8 previstos que se fixeron e se foron emitindo ao longo destas semanas, queda pendente para este venres que ven a última das proxeccións dentro deste circuito de cinema galego Mestre Mateo, que chegou a Cerceda co obxectivo de que en Cerceda, nos concellos pequenos, poderan ter acceso ao audiovisual galego, en este caso facilitando a ciudadanía unha programación cultural de calidade e de produción galega. Queda pendente, como decíamos, para este venres que ven, día 14 de novembro, ás 8 da tarde, o documental Salvaxe, Salvaxe. Falamos da gripe aviaria, porque, como xa anunciábamos, seguro que todos vostedes os poden seguir nos diferentes medios de comunicación, son máis de 27.000 os galiñeiros domésticos en Galicia que deberán manterse baixo, ou deben manter as súas aves baixo teito xa dende esta semana, como parte do novo paquete de medidas preventivas contra a gripe aviaria. A medida afecta a 40 concellos galegos. En Cerceda se informa por parte do Concello que Cerceda recibiu a comunicación da Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia para que adopte medidas preventivas frente ao aumento do risco da influencia aviaria de alta patoxenicidade. O Concello de Cerceda está incluído na zona de especial risco, xunto cos concellos de Ordes e de Tordolla, debido ao incremento do risco pola presencia do virus da influencia aviaria en aves silvestres de curral en Europa e España. As principais medidas establecidas pola Consellería para Cerceda son a de que se proíbe a cría de aves de curral ao aire libre, salvo se instalan sistemas que impidan o contacto con aves silvestres. Non se poden criar patos, oucas ou gasos en outras especies de aves de curral. Non se permite o uso de aves como reclamo de actividades cinexéticas, non se poderá empregar auga procedente de depósitos os que teñan acceso ás aves silvestres, e queda prohibida a presencia de aves de curral ou ornamentais en feiras, exposicións ou eventos. Estas medidas son de aplicación obrigatoria en todo tipo de explotacións avícolas, industriais, artesaneais ou familiares de autoconsumo,
co obxectivo de previr o contaxio entre aves domésticas e silvestres. O virus H5N1, responsable desta alerta, presenta unha alta mortalidade entre as aves, aínda que o seu potencial de transmisión ás persoas é moi baixo. A Consellería recomenda non tocar aves enfermas ou mortas e avisar de inmediato os servicios veterinarios oficiais en caso de atopar exemplares nestas condicións. Isto é as medidas, lembren que hai que tomar xa dende esta semana. Máis temas. O Concello de Cerceda dispón de unha oficina de rexistro clave. O Concello de Cerceda emite as credenciais digitais para que calquera veciño poda acceder a elas aquí, na Casa do Concello. A obtención da identificación clave realízase de xeito presencial, donde un empregado público verificará a identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil, donde chegará a mensaxe SMS de benvida ao sistema. Clave é un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas para realizar trámites sin necesidade, por exemplo, de certificados digitales, e se pode realizar aquí en Cerceda tamén sin ter que achegarse a outros lugares. Xa está disponible en funcionamento dende fai máis de un ano. En canto ao termalismo social do Inserso, dende a semana pasada xa se poden presentar as solicitudes para participar no programa de termalismo do Inserso para o ano que ven 2026. Para a primeira quenda, que vai de febreiro a agosto, o prazo para solicitala rematará o vindeiro 4 de decembro. E se queren ir vostedes na segunda quenda, de setembro a decembro, teñen de prazo ata o 15 de maio. Poden tramitalo a través do Departamento de Servicios Sociais de Cerceda, se queren que lles axuden, ou poden pedir cita no teléfono 981 68 60 68. Decir que os turnos, as quendas, durarán 10 días en réximen de pensión completa. Os precios oscilan entre os 300 euros e os 450, dependendo dos balnearios e lugares que se elixan. E xa nos imos cas previsións do tempo que nos di Meteo Galicia para a xornada de mañán mércores, que continuaremos baixo o dominio da borrasca Claudia, coa chegada dunha fronte activa e moi estacionaria. Deste xeito, o ceo vai a estar parcialmente anubrado, con precipitacións xeralizadas máis persistentes e cuantiosas na mitade sur e oeste da comunidade. No litoral norte da provincia de Lugo e as chuvias aí serán menos probables. O resto de Galicia terá precipitacións que en algún momentos poden ser intensas. As temperaturas non terán cambios significativos, manterán os mesmos valores que hoxe, e o vento soprará forte de compoñente sur, con refachos por riba dos 80 km por hora no litoral e nas zonas altas. Pois co tempo rematamos hoxe o informativo, nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Eirís, na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.